Ola amigas e amigos, aquí estamos para unha nova aula de pandeireta. Desta volta, se na anterior ocupábamos de esos ritmos que atinxían as xotas ou os valses, se vamos con, con ritmos ou patrón rítmicos que teñen pulsos binarios, non? Así que imos facer basicamente dous. O primeiro sería este, ti, tico, ti, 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 tico, ti, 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 tico, ti, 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 identificade sempre a terra, ti, tico, ti, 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 tico, ti, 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 tico, ti, ti, ti. Sería isto. Tico, ti, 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 tico, ti, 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 tico, ti, ti, ti. Lembrade igualar a articulación dianteira coa traseira, sei que son pesado con iso. Lembrade tamén dividir a pandeireta en dous hemisferios e colocar a man equidistante ao medio ou, o que é o mesmo, a mesma distancia das beiras e tocar solamente na área aguda, polo de agora. Ti, tico, ti, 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 ti. E o segundo ritmo sería ti, tico, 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 ti, tico, ti, tico, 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 ti, tico, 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 ti, tico, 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 ti, tico, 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 ti, e unha suma. Ti, tico, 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 ti, tico, ti, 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 tico, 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 ti, tico, ti, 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 tico, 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 ti, tico, ti, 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 tico, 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 ti, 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 tico, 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 ti, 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 tico, ti, ti, ti. Lembrade este exercicio de voltar sempre ao principio. E lembrade tamén a chegarvos a unhas aulas, nunha asociación cultural ou nun colega ou unha colega que dé aulas por aí ou que vos poda axudar para ir tamén aprendendo nunhas aulas presenciais, que eu creo que tamén é moi importante. Estos exercicios que fixemos até aquí, quizáis tamén no seguinte tutorial, son tremendamente útiles para mellorardes basicamente a capacidade de articulación. E todos estos exercicios están pensados para construir os primeiros chanzos e que despois, cando vayamos tocando cousas máis complicadas, vale? E patróns rítmicos máis enrevesados, etc., teñamos unha base firme e podamos articular con moita facilidade e, sobre todo, pensando tamén en que a pandeireta é un instrumento que se emprega maioritariamente para cantar, ou así foi empregado no contexto tradicional e é o contexto no que eu emprego, por exemplo, non? Entón, necesitamos ter un dominio do instrumento moi importante para no futuro, cando vayamos a cantar, cheguemos prácticamente á situación na que nos olvidamos do que estamos facendo co instrumento e nos dedicamos precisamente a respirar, a modular, a facer dinámicas coa nosa propia voz, ok? E nada máis. Ata aquí chegou este tutorial de hoxe. Chao. E como sempre, despois de cada tutorial, facemos un tema que podedes aprender para montar no voso centro galego, para aprender os nenos da vosa escola, para montar na vosa agrupación ou para tocar cando vos preste e cando vos pete. Este en concreto chámase Danza de San Salvador de Padreiro, parroquia de Castriz, concello de Santa Comba. Para cantar veño eu e para bailar meu irmán e para tocar o pandeiro viva que non ten na man viva que non ten na man ai a la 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 ai a la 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 ai a la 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 la.
Y de bailar se queres, y de bailar se queres, tanto toco para 4 como toco para 6. Como toco para 6, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. Lembrade que podedes descargar todo o texto da canción na nosa página web. E nada máis, se vos gustou este tutorial, dadelle aí un cariño, un like, e vémonos no seguinte. Eu non quero nin quería, eu non quero nin quería, eu non quero que me fales nin de noite nin de día. Ay la la, ay la la, ay la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ay la la, ay la la.